O Castro de Baroña volve a ser escenario de traballos arqueolóxicos impulsados pola Xunta de Galicia. O conselleiro de Cultura visitou esta mañá o xacemento e destacou que a actuación actual conta cunha chega de 18.000 euros. A Xunta de Galicia continúa coas intervencións arqueolóxicas no Castro de Baroña. A actuación actual inclúe sondaxes, mantemento e renovación da sinalación, cun investimento de máis de 18.000 euros. Bueno, pois estamos para poñer en valor todo o que se está facendo dende a Xunta de Galicia na conservación, na preservación do noso patrimonio. Non? Creo que non hai mellor sitio onde poder facelo que facendo unha visita aquí ao Castro de Baroña, ademais de que, porque temos desde logo aquí unha acollida maravillosa por parte do Concello e unha implicación importantísima tamén por parte do Concello, fundamental que na preservación do patrimonio non só estemos traballando as administracións de forma individual, si que nos coordinemos, e creo que un exemplo claro de coordinación e de traballo en equipo é o que se produce aquí no Porto do Son, e, polo tanto, quero, en primeiro lugar, agradecer moitísimo ao alcalde, aos concelleiros, as concelleiras que están hoxe aquí, a corporación, por esa sensibilidade que teñen a hora de poñer en valor e preservar o noso patrimonio. Ademais da importancia arqueolóxica, dende o Concello de Porto do Son reclaman medidas para evitar a masificación e mellorar o acceso ao xacemento. Que temos que facer un traballo ben de accesibilidade, polo menos hasta o primeiro mirador do Castro de Baroña, e tamén regular as visitas, porque ás veces vemos que se masifica, e incluso nos di moitas veces cando veñen de volta a xente que visita Castro de Baroña que é un pouco incómoda a visita, non? Entonces, eu creo que debemos facer un traballo, conselleiro, tanto de accesibilidade hacia o Castro como tamén de regular as visitas, non? E incluso desde o Concello de Porto do Son estamos preparando unha ordenanza, e tamén, que tamén yo comentaba a conselleira ahora, que quixemos este ano pedir unha subvención de fondos europeos para actuar no Castro de Baroña, pero faltanos a titularidade do Castro de Baroña. O Castro de Baroña está en dominio público marítimo e terrestre, e entonces, bueno, pois, se alguén non ten a titularidade, pois non podemos pedir a subvención, que é un dos requisitos que nos mandaba a orde, non? A elevada afluencia de visitantes dificulta a conservación do enclave e obriga, segundo o rexedor, a establecer novas normas. Pois nos queremos facelo a través dunha ordenanza, aí temos que traballar cos técnicos, tanto os técnicos municipales como os técnicos da Xunta, e, bueno, pois que eles nos digan máis ou menos cal sería o número de visitantes por día, que sea cómoda a visita, que podan ir polos itinerarios e que non se masifique. Vale? Entón, non sei se son 500, 200, 1000, as que sean. Dende a Xunta destacan que o Castro de Baroña é un exemplo de aproveitamento do patrimonio tanto en clave cultural como turística, e celebran que Galicia teña xa competencias sobre o dominio marítimo terrestre no que se atopa o xacemento.